As mans onde vos vexa. Hola, papá. Xa estou fora, non? Iso é que xa paguei polo que fixe. Ti nunca vas pagar polo que fixeches. Sé que fuiste vos la que destapó todo lo de Murias. Teño que dar coa xente que organiza esas festas. Buscas a gente muy poderosa, dispuestas a pagar grandes cantidades de dinero para conseguir lo que quieren. Que ollos máis bonitos tes. Por favor, Eva! Por favor! Busca a miña filla! Eva! Eva! Eva, busca a miña filla, por favor! Axúdame a topala e faremos que paguen por todo o que fixeron. ¿Cree que se trata de una nueva víctima del asesino de las Margaritas? Que hai moita xente que non quere que isto saia a luz. Recordade ben as miñas palabras, porque isto é só o comezo.